Begoña Caamaño, Letras Galegas 2026, adentrouse no xornalismo desde a súa formación docente, unha faceta pedagóxica que transloce en toda a súa obra, tanto xornalística como literaria, e que a presenta como un exemplo maravilloso dos valores que inspiran a actividade de Ponte nas Ondas. Falamos con elas de ela, coas que a coñecen, coas que a trataron, coas que compartiron o son nas ondas, coas que pisan as aulas polas que ela pasou. Que sorte vea podermos conversar un pouco da tua irmá e facelo aquí, que onde estudastes ou onde estudou. Pois sí, porque ademais foi un centro, non só onde estudamos, sino onde en aquel momento que era tan potente, onde nos formamos realmente, non era só estudiar, sino formarse, revelarse e tal, e sí, é moi emocionante. A mí encántame a idea de estar aquí hoxe falando de Begoña, sí. E seguramente nestes corredores e neses movimentos estudantis foi onde xurdiu tamén a Begoña reivindicativa. Sen dúbida, eu non teño dúbida ninguna. É a idade na que toca revelarse e é o momento e o entorno social e todo xusto o momento de, efectivamente, deixar sair toda esa... todo eso que ela levaba dentro, esa forza, ¿no? que efectivamente aquí empeza a despuntar e a verse, sí. E iso sigue pasando agora nas aulas deste centro, Irma? Os tempos cambiaron. Como ti dixeches, era o centro educativo, pero tamén era o momento, e era o contexto social, e a realidade do barrio, e era a realidade da cidade de Vigo, onde o alumnado pues, estaba dentro dese contexto. Agora, o contexto cambiou moito, tamén cambiou o barrio. Entón, temos un perfil de alumnado que eu penso que grazas a que seguimos sendo un barrio pues, máis ou menos obreiro, con familias traballadoras, alumnado que ven de familias traballadoras, é un alumnado con conciencia, con compromiso social, con actitude crítica. Ela formouse para seguir estando no cole, na outra parte, como mestra, pero chegou á radio de forma bastante casual. Eso sí que nos podes contar igual tú máis, María Xosé, da chegada de Begoña á radio. Sabe moito mellor Bea, pero o que teño entendido diso, de lo falado con ela, é que ela tiráballe moito a cousa da radio e do xornalismo, non? E que estudiou unha carreira asumible para a súa familia, tamén era unha tranquilidade ter unha formación que, bueno, a radio era unha cousa moi casual daquela. Entón, ela gustaballe moito a información e, sobre todo, tiña cualidades innatas, absolutamente innatas, para falar. E para a radio é moi importante falar. Tiña unha voz, tiña unha presencia e tiña unha capacidade de concreción e de enfocar o asunto que a caracterizou toda a vida. Na prensa tamén o fixo, pero na radio era espectacular escoitala. Supoño que a primeira vez que escoitou a Maica Aguado na radio diría, eso é pa min. Non sei se o pensou, nese momento o levaba pensado. E efectivamente era para ela. Ela estaba absolutamente capacitada, non, é dicir, privilexiadamente dotada para a radio. Por iso é inesquecible. As persoas que a coñecimos como xornalista de prensa, que era magnífica tamén, pero que a escoitamos pola radio, sempre estamos engaioladas de Begoña. E cando vemos unha entrevista destas que se ven en internet agora, e volves a escoitar a Begoña e dices, quedo con ela, levo-a comigo. Tiña esa maxia así. E ti quedaches moito con ela nos micros, Uxía, facendo radio con ela, man a man. Sí, xa moi a posteriori na Radio Galega en Compostela, e aprendi moitísimo, claro, tiven o privilexio de formar parte dese programa Andando a Terra, que para min pues, supuxo a abrir as portas do mundo musical de moitísimos países. Algúns coñecía máis, xa os coñecía eu e outros non, pero despois tive a oportunidade de escoitar a súa análise sociopolítica, en fin, é magistral. Entón, bueno, foi un privilexio. Tamén coincidín no Diario Cultural,
Eu facía o comentario crítico semanal durante moitos anos, e en algúns deles estaba Begoña presente tamén. Entón, a información cultural tamén é algo que marcou moito a trayectoria de Begoña e a miña. E tú me rindo, porque a etapa que eu coincidín con Begoña aquí na Radio en Vigo, claro, non facía este tipo de programa, que me podo imaginar con que prazer o faría. Pero si estou lembrando as súas crónicas, as súas noticias, que creo que o mellor Bea se lembra, non? Cando Begoña facía información, polo xeral información municipal, ou información laboral, información do Vigo da reconversión, do Vigo da movida, do Vigo da droga, das nais contra a droga, manifestacións, rúas cortadas, Begoña polo medio, co seu magnetofón. Había un magnetofón pequeniño que xa era un adianto poder levar un magnetofón na man. Ti chegabas, puñaslle o señor de turno magnetofón a tal ou tal, grababas e non podías mandar esa información á radio, tiñas que sair á rúa, patear o que tiveras que patear para chegar á tua emisora, e se chegabas con tempo ben, e se non te parabas na casa de alguén, petabas na porta que te dixeran usar o teléfono. Porque había que mandar a crónica. Claro. Todo isto, a cuestión tecnolóxica é ben importante. E aí estaba tamén unha Begoña gimnástica. Quero decir, ela era quen de xogar hasta o último minuto por levarse esa información que somente tiña ela e que a compartía coas compañeiras. E se volvemos a Ponte nas Ondas, cantas Begoñas Camaño pode haber nas aulas de Ponte nas Ondas? Pode haber xente que está, nenas e nenos que están estudando e de repente, cando chegue o momento de estudar ou dedicarse a algo, digan, igual era a miña vocación. Sí, pois mira, eu estaba pensando cando comentabades que Begoña Camaño chegou ao eixo da comunicación por azar, non? De forma fortuita, porque ela estudou outra cousa e o que a comunicación, o xornalismo non era unha profesión que no momento estivera na cabeza como unha primeira opción, e menos para unha muller. E sí que me chama a atención o feito de que fora algo tan vocacional, que levase tan dentro e que chegara de forma tan directa e de descubrirse que realmente iso era para ela nun momento no que as facilidades eran nulas para descubrir ese mundo. Eu que tiven a sorte de ser unha alumna de Ponte nas Ondas, xa non das primeiras, xa pillei o proxecto avanzado, cando xa era quizáis un pouquiño máis habitual ter unha radio escolar, ter profesorado que soubese un pouquiño de radio e que se metese iso pouco a pouco no alumnado. Pero cando isto naceu, nos 90 tivo que ser unha revolución, claro. O feito de dar ao alumnado a oportunidade en igualdade a rapaces e a rapazas de que se escoitase a súa voz, non somente no centro educativo, senón incluso máis alá das fronteiras galegas, a comunicación con a lusofonía, que é outro dos piares de Ponte nas Ondas. Eu penso que, aí está claro que hai moitas Begoñas Camaño que descobren a súa vocación gracias a Ponte nas Ondas. Era un mundo que pensaba Begoña, a lusofonía, ela que participado en conferencias internacionais, pois o ben co galego integrado directamente en portugués. E Begoña, compañeira. Quen ten ese expediente?